O Concello da Pobra investiu máis de 220.000 euros no impulso ao deporte neste 2025. Sobrido apuntou que se destinaron á mellora de instalacións deportivas e axudas a clubs. O concelleiro de Deportes da Pobra, Eloi Sobrido, reafirmou o compromiso do goberno local con todas as disciplinas deportivas e cos clubs e entidades do municipio. Para iso, o Concello destinou un total de 224.346 euros entre obras, actuacións de mellora nas instalacións municipais e axudas a entidades ao longo deste 2025. En inversións deportivas, é dicir, en inversións en melloras das instalacións, non reparacións, en melloras, cousas que se foron poñendo a maiores, para que a xente pudera disfrutar dunhas mellores instalacións, invertimos un total de 104.296 euros. Vale, aquí a destacar, por exemplo, o Muro da Alta, que se tirou todo, se acondicionou toda a zona de aparcamento, foron uns 38.000 euros. Botouse tamén unha zorra naquelas zonas que encharcaba máis, por un valor de 7.350 euros. Tamén en Cadreche, agora neste casi final de ano, invertimos 21.000 euros, tanto no asfaltado do cacho de aparcamento que quedaba, como tamén Zahorra, desde a porta hasta o vestuario, porque tamén tiña ese problema de encharcado. Tamén invertimos cerca de 3.000 euros en cambiar algunha das chapas que estaban no tellado da tomada, que tiñan problemas xa de, sobre todo as translúcidas que filtraban agua. Obras de mellora que suman un total de 104.296 euros. Outro aspecto a destacar é o mantemento das instalacións municipais, onde se investiron 39.350 euros. Divididos da seguinte maneira: o Polideportivo de Venecia foron 11.000 euros, a destacar, por exemplo, o almacén que hai debaixo das gradas, onde os monitores que fan as actividades gardan as cousas, así como algún club tamén, para que estuvera todo máis ordenado e non un pouquiño máis acondicionado, non como estaba. A revisión do tellado, que todos os anos sube unha empresa a revisalo, que roza os 1.000 euros. A reposición de luces, porque se foron fundindo. Claro, a ser parqué hai que contratar uns equipos xa moi especializados e, polo tanto, teñen un coste que foron uns 4.000 euros. O Campo da Alta ten un mantemento xa prácticamente case anual que roza os 17.500 euros, vale? A gran aquí quen se leva máis é o céspede, o mantemento do céspede leva 14.500 euros a través dun tratamento gordo que se fai en verán, así como de diferentes abonados, revisión, tamén os riegos que se van revisando. Os que se destinaron 1.500 euros, mentres que no campo de Cadreche investironse preto de 7.000 euros. No que é o mantemento, vale, en diferentes atrascos que a veces se producen, Xardín Serra no cepillado do céspede artificial, tamén casi uns 1.000 euros, diferentes arranxos de portas que este ano se sustituíron por uns 3.000 euros, outras instalacións que pode haber, como algunha pista por fora, uns 4.000 euros. Polo que sostén que todas as infraestruturas deportivas municipais son atendidas polo Concello. Sobrido tamén destaca o apoio do goberno local ás entidades deportivas pobrenses, as axudas directas e tamén as indirectas. As axudas directas foron 61.000 euros. Lóxicamente, o grosso destas axudas que as levou este ano foi o Club de Remo, que recibeu en febreiro unha subvención de emergencia por parte do Concello de 50.000 euros para a compra de material. Depois tamén recibeu, para poder facer o campeonato de España aquí, 4.000 euros. Depois tamén o Puebla Fútbol Club, Kempo, Atletismo e Básquet, tamén por necesidades levaron unha axuda así un pouquiño máis directa, que non ten que ver ca subvención de deportes polas actividades que se fan anualmente. O Concello de Deportes incide tamén nas subvencións indirectas, gastos que afirma que case non se ven, pero están aí. Son casi 20.000 euros, son 19.700 euros. O que se leva máis grosso son as ambulancias, que subiron un montón, e agora en algunha actividade siguen medicalizadas, son 11.000 euros. En equipos electrógenos, que a veces o propio Concello ten outra actividade e non pode destinar os que ten, son 1.200 euros. Os baños portátiles, 1.500, a lugar de carpas 2.000 euros, e outros como poden ser escenarios, insisto, o Concello ten, pero a veces se usan para outras cousas, escenarios, os trofeos, uns 4.000 euros. Isto suma 19.700 euros. Solo estes conceptos que eu acabo de nombrar, o que é inversión en instalacións, tanto de estruturas novas ou de melloras, mantemento, axudas directas a clubs e indirectas a clubs, sin contar as subvencións anuales, as de actividades deportivas, suman 224.346 euros. O sea, creo que nadie pode dudar do compromiso deste equipo de goberno para impulsar o deporte na Pobra do Caramiñal. Sobrido recorda que as subvencións anuais que reciben os clubs foron subindo ano a ano logo da promesa que lles fixera.
Pasaron no ano 23 de 25.000 euros que se repartían entre os 12 clubs e agora estamos en 31.000 euros. De feito, xa están as do ano 24 están tramitadas, as deste ano saldrá ahora a convocatoria a final de ano, porque, como sabedes, o que lle contan son os gastos que tuveron ao largo do ano 25, entón sacaremos ahora a finales, e tamén a idea que teñan outra subida, ou de 3.000 ou de 4.000 euros, hasta, a final, para acabar o mandato cerca dos 40.000 ou os 40.000 si podemos. E apunta que outras actividades que se celebran no Concello, como a milla nocturna ou a carreira popular, ou colaboracións como o torneo con Galsa de fútbol base, non están incluídos neste investimento.